coa acción que temos en marcha en colaboración con Telefónica, estamos chegando a 11.000 núcleos de población de Galicia que ata agora non tiñan conectividade á rede. Esta aula ten como misión pois, informar da chegada da rede a estos diferentes núcleos de población de xeito progresivo. Empeza, como lles decía, a súa andadura inicialmente en 30 concellos de Galicia ata o mes de abril, coa finalidade de tamén explicar a poboación as vantaxes de conectarse a internet, os diferentes servizos que teñen á súa disposición tamén en da Administración Autonómica de Galicia.